Máis de 4000 quilómetros separan Pontevedra de Gambasé, un poboado de Guinea Bissau, pero o pontevedrés Álvaro Rodiño propúxose acurtar esta distancia a través do deporte. Yo en Navidades me veo que Papá Noel me trae dos pares de zapatos y digo yo: ¿qué podemos hacer con todos estos que ya le hemos dedicado cierto tiempo, ya acumulan bastantes kilómetros? ¿Cómo podemos darle una segunda vida? Foi a orixe de Pontevedra Corre por Guinea, unha iniciativa que recolle calzado de deporte usado para envialo a unha escola rural de Gambase, con máis de 800 alumnos. Ali a rapazada corre descalza nunha pista de atletismo que no 2018 construiu a ONG Silo Gambase. Lo que vamos a hacer es, a través de ellos, conseguir el mayor número de zapatillas posibles, deportivas, para mandárselos a los niños de este colegio. Así favorécese a práctica deportiva, pero tamén a escolarización, nun país no que só o 60% dos nenos e o 40% das nenas van a clase. O atletismo funciona como un reclamo para atraer a rapazada ás aulas. Y nos contaban la anécdota de que el lunes, las zapatillas suelen llegar un domingo, el lunes es el niño pequeño de la casa el que lleva las zapatillas, el martes por la escuela aparece su primo. A partir de todas estas zapatillas que estamos consiguiendo, tratar de que se escolarice el mayor número de niños de este pueblo. En menos dunha semana, Pontevedra Corre por Guinea supera o medio cento de pares de zapatillas recollidas e aínda teñen de prazo ata o 5 de febreiro. O calzado viaxará entón cara a Barcelona e dende alí a ONG Silo Gambase encargarase do seu traslado ao país africano. Colaborando con esta ONG, lo que tenemos es la seguridad de que ellos, que van a facturar maletas llenas de zapatillas y dentro de las zapatillas van a ir medicamentos también, tenemos la seguridad de que van a llegar allí en tiempo y en forma para que los chavales lo antes posible puedan empezar a utilizarlas. Esta é a primeira edición, pero todo apunta a que a campaña naceu para quedar. De feito, en próximos anos, os seus organizadores xa pensan en como facela medrar. Hacer eventos, hacer quedadas, hacer nuevas colaboraciones con a lo mejor clubes deportivos, con colegios. Recorden, a recollida estará activa ata o 5 de febreiro. Poden deixar as zapatillas nas cafeterías Dulce de Leche das rúas Marqués de Riestra, Peregrina, Reina Vitoria e Fernández Ladreda ou na tenda Miller Running Vintage de Peregrina. Dende estes puntos encargaránse de que o seu calzado deportivo teña unha segunda vida en Guinea.